o mar, o sol e a area, ese horizonte imperfilado e frío, ese rumbo en derrota de navío, ese ceo con luz de lúa chea. Se aquel cantar na voz dunha serea e aquela incertidume e aquel brío e aquela pesadume e aquel frío de alento mariñeiro en mar allea. Se area, mar adeus, canto e gaivotas, sen rumbo sol e mariñeiro alento, de pesadume e luz son o teu fado. Non sufras, corazón, todas as rotas nacen e morren onde canta o vento. Todas son un camiño namorado. Se aquel cantar na voz dunha serea e aquela incertidume e aquel brío e aquela pesadume e aquel frío de alento mariñeiro en mar allea. Se area, mar adeus, canto e gaivotas, sen rumbo sol e mariñeiro alento, de pesadume e luz son o teu fado. Non sufras, corazón, todas as rotas nacen e morren onde canta o vento. Todas son un camiño namorado. Non sufras, corazón, todas as rotas nacen e morren onde canta o vento. Todas son un camiño namorado. No lusco fusco pasa un gaiteiro, non sei si é de mar ou de vento, canta e chora un temporal os no ronco, trinos no punteiro, leva a terra con el, sen il sabelo, leva a terra con el, sen il sabelo. Esperanzas e medo, longas noites de sofrimento, canta e chora un temporal os no ronco, trinos no punteiro, leva a terra con el, sen il sabelo, leva a terra con el, sen il sabelo. Hai un gaiteiro, non sei si é ave ou si é berro, canta e chora un temporal os no ronco, trinos no punteiro,
leva a terra con miel, sen il sabelo, leva a terra con miel, sen il sabelo. Ao falar do debuxante e humorista Xosé Lois, temos necesariamente que referirnos á nosa propia autobiografía, porque, como nos ensinou Eugenio Dors, o que non é biografía é plaxio, sentencia pouco citada na actualidade, pero que os máis novos levan á práctica dun xeito ás veces escandaloso. Non o digo eu, quen di isto é Manuel María, escribiu nun prólogo a un dos libros de Xosé Lois, o que recollía 318 chistes publicados en A Nosa Terra. Falaba do seu contacto e despois decía: falamos como é debido, unha vez que se coñeceron, bebemos pausada e honradamente os nosos viniños, participamos nas mesmas loitas e ideais de compromiso con Galiza e anos andados teríamos a gran alegría de recibilo como confrade dese ilustre, necesario e, polo tanto, irrenunciable gremio chamado Irmandade dos Viños Galegos. Un home así non podía fallar en deixamais. Ese é un home para fiarse absolutamente. É metafísicamente imposible que falle. E hoxe témolo aquí para esta conversa demorada que vamos manter e na que a miña idea era conducila un pouco como se conduce a vida desde o principio, non? E entón arrancar, xa que estamos aquí no Ribeiro, con un home que naceu no ano 49, que aparece que naceu en Ourense, pero realmente é un home de aquí, de Osmos, de Cenlle. Sí, Osmo. Osmo. Todo o mundo o di en plural, non te preocupes. Todo o mundo debe ser por Osmos, Sí, Osmos ou Cosmopolita. Hai moito debate dos que estudian estas cousas sobre a orixe da palabra, é un nome rarísimo. Non existe en todo o estado, salvo unha praia que hai en A Coruña ou por aí, unha praia, se chama Osmo. Bueno, eu nací en Ourense, sí, accidentalmente, porque me pariron no hospital, nací atravesado e así sigo. Quero dicir que pois criei-me aquí esta é a miña primeira infancia, vivina aquí en Osmo, unha aldea pura, non había estrada ninguna, tiñamos que ir coller o coche de línea a 4 km monte arriba, onde pola estrada que baixaches ti, ese era un camiño de carro. Hasta os 9 ou 9 anos que me fun para Chantada. Metiste no franquismo, bueno, obvio, no centro, en pleno franquismo. Sí, bueno, ali bebín o leite dos americanos na escola, o leite aquel que... Sí, en pó, non? En pó, e o queixo, a manteiga, que me encantaba, a manteiga aquela, pero que non me gustaba e aborrecí sempre foi o queixo, era un queixo intragable, non se parecía nada a nós, ao queixo dos americanos, que nos daban na escola. Vivín eso un par de anos, despois fume para Chantada e ali pois tamén estudei o bacharelato, unha parte do bacharelato, porque o meu pai traballaba no Salto de Belesar, foise traballar ao Salto de Belesar. A meu pai arrancaron de Labrego a unha oficina, porque estudara de pequeno dáballe clase o cura a cambio de traballos polo día. El iba ao xornal, en vez de darlle pagarlle, dáballe clase pola noite. Entón, saliu un home moi listo. Hasta me fixe a miña preescolar. Eu, cando fui á escola, sabía ler e dividir. O sea, ler e dividir. O sea, a mestra que... O sea, fixe preescolar cando ninguén o facía. Unha carallada do meu pai. Estaba asachando na horta, puñeme unha conta, iba a corrixila, iba a facela a casa, corrixíame, puñeme outra... Pois este home tiña moitos coñecementos e é un parente noso cuya familia vive aquí arriba, pois que o coñecía, puxo nunha oficina en Ourense e alá foi, aprendeu a escribir a máquina, traía a máquina todos os días, non lle cabían os dedos dos callos entre as teclas, porque tiñan máis gordos que as teclas do sacho, pero despois de aí empezou a ser un oficinista e despois foi ao Salto de Belesar, participou na construción como listeiro. Estou falando moito do meu pai. Sí, pero é interesante a raíz de un. Pero, o sea, que viviche en Chantada. Viví en Chantada 9 anos. A cabalo de Chantada, depois a Zamora e Alcalá de Henares. Estudiando 5 anos internos na Universidade Laboral de Zamora. Sí, eso tiña aquí anotado. Depois estuve en Laboral de Alcalá de Henares, depois estuve en Madrid estudando por libre.
Perdín a beca, tuve que estudiar por libre, e despois volvín recuperar a beca, porque a beca que eu tiñas que para sacar nota media 7 para arriba, senón perdíala, o sea que era unha loita, foi unha loita tremenda durante moitos anos. Só a perdín un ano. Para recuperáchela. Se recupereira porque saquei o que tiña que sacar. Xa digo, depois en Madrid, ao final da carreira miña, que estudei Enxeñería Técnica de Telecomunicacións, pois acabei en Madrid. Unha pregunta que quería facer. Pero eso acabalo entre Chantada e Madrid, sí, o sea, as vacacións iba para Chantada. Pero non aquí hai no Ribeiro non. No Ribeiro non está, víamos solo a cultivar as viñas, como meu pai nunca deixou as puñeteiras viñas. Nin ti. Nin ti. Eu, por amor a meu pai, conservo un par de viñas aí. Bueno, pero decías antes de entrar aquí que non concibes unha casa do Ribeiro sin facer viño. Para min, unha casa que non teña viño na adega non ten vida, aquí no Ribeiro, vamos. Concibo así, realmente sinto así. Ir á bodega polo viño a mediodía, e a noite pasear, para xantar e pasear, cando veño a beber viño da casa, é unha cousa que por sorte podo facelo, fago un esforzo por facelo, porque as uvas non me chegan, teño que mercar. Fago unha fusión Ribeira Sacra Ribeiro, vou por vencías de Chantada e mesturas co meu brancellao, sousón e garnacha que teño nesta parra e noutras cuantas que teño por aí, e sale unha fusión preciosa. O sea, podrías facer Ribeira, por o meu amor a Chantada, que sempre conservei un cariño especial a Chantada. Non me fixeron fillo adoptivo por razóns, non sei, supoño que por razóns políticas, porque a min invitábame, ao alcalde de Chantada invitábame á feira do viño todos os anos, á feira do viño de Chantada. Chamoume para dar o pregón da Carmen, o folión dos carros de Chantada. E un bo día, pois, invitoume a cear, estaba porque era o pregoeiro, e resulta que me fui cear coa xente da NPG de Chantada, e vi uno e dixo, xa non te invito máis. Porque eu era da NPG, estaban ali todos, e bueno, en vez de... Foi a verdade que fui mal educado, hai que recoñecer. Non fui moi educado, non. Unha curiosidade, xa pintabas de rapaz, ou realmente... O de debuxar, o de caricaturizar, mellor previo a outra cousa, venche de moi atrás? Venme a afición de moi atrás, pero nunca fui a ninguna academia, nin estudei nada, son autodidacta totalmente, e notase ben. Pero quero dicir, aprendín moito coa experiencia propia, pero eu dibuxaba, hasta dibuxaba aquí no camiño, xogábamos dibuxando cousas cun pau na terra. E un día un primo meu, eu nunca dibuxara nada, pero un día un primo meu dibuxou un rectángulo na terra, así, un rectángulo alongado, e puxelle un punto aí arriba nunha esquina, e dixo, mira, este é un home. Efectivamente, era un home, pero en abstracto, aquilo era Kandinsky, joder, pero eu vi un home ali. Entón, vi que se podía dibuxar na tercala dunha infancia moi baixa, o sea, moi remota, porque debería ter 5 anos, ou 4, ou 5, por exemplo, que recordo ese primeiro contacto co dibuixo. Despois, aquí fui unha escola aquí de Río, pero cando fui para Chantada, así que dibuixaba. Un día meteu unha malleira o director por pillarme dibuixando así no baixo do pupitre, dibuixando así, porque me aburría. Eu aburríame nas clases e dibuixaba. Meteuche unha tunda? Meteume unha tunda que era un home que che pegaba na caluga, era un home que... Era Modesto Hermida, o director da Academia de Chantada, e tiña a costume de poñerte de rodillas e despois pegábache na caluga, bumba, bumba. Pero ademais botabas encima ti porque tiña o baile de San Víctor, que é unha enfermedade, sabes, coñeces, non sei como se chama científica. Non sei, pero bueno, ten ese tempo. Temblaba moito, viñas encima de ti e pum, cada calugazo unha sentencia, non? Tu padre sacrificándote y tú dibujando en la clase, pumba, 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 por dibuixar. Pois ainda así, despois fixemos clandestinamente eu e outro unha novela, macho, un cómic, en follas de caderno grapadas, o tío fixo texto, e o outro fixo, e eu facía os dibuixos dese cómic, feito en folliñas de cuaderno, vendémolo a £2. Acordo que vendemos ese cuaderno a £2, porque só lo fixe un. O sea que realmente non había imprenta. Empezaste pronto. Isto estamos falando de adolescente, casi, ou menos. Que dibuixaba porque me aburría nas clases. Mira tú que motivo máis pouco edificante, pero bueno. Mira, depois contabas ese perigo, eu che preguntar por el, estudiante da laboral, que a adolescencia é a primeira mocedade, digamos, ese tránsito. A túa
unha característica do teu humor, bueno, da tua biografía, a dunha persoa politizada. Ven dese tempo esa politización ou é Bueno, un asunto posterior? daquelas empezamos unha certa politización no sentido de que fixen cousas críticas de dibuixo aí na Universidade Laboral. Na última etapa da Laboral de Zamora, que foi do 63 ou 68, no 68 fume para Alcalá de Henares, en pleno maio do 68, bueno, fume en outubro. Quero dicir que nesa etapa eu dibuixei un día a petición dun crego, destes, un crego moi activo, moi creativo, moi amigo de promocionar as habilidades do rapaz. Sabía que eu dibuixaba porque víame dibuixar así trapalladas, fíxeme facer unhas diapositivas, el convertiu nas diapositivas de cousas dali da Laboral, que eran cousas chistosas, pero algo críticas, porque, por exemplo, dírannos uns albornoces para as duchas que nos chegaban aos pés, e entón fixen un dibuixo do tío co albornoz hasta as pernas, e dice yo outro, mira macho, minifalda, e escarallabas. Entón, iso algún sentoulle mal, porque claro, que daba a roupa, eran que nos daban a roupa de malas medidas, nós tiñamos unha beca fabulosa e gastaban como lles parecía. O caso é que eu dibuixei esas diapositivas que desapareceron, por certo. E desapareceron, non sei que foi delas, eu pedinas nun faiado da miña casa, ali en Ourense, sei que estía ali e non os volvín a topar. Foi a mi primeira experiencia de fazer algo público así, proxectouse no teatro dali da Universidade Laboral de Zamora, e depois fixe unha imitación humorística, un monólogo sobre os profesores, outro día, non? En verso, non? En verso? Non, en verso non foi, pero dixe un monólogo, é o primeiro monólogo que vi, daqueles ninguén facía. Fixe un monólogo sobre os profesores, pero o de física que tomou no a mal. E entonces imitei-no, como facía as cousas, era de física, non me volveu a probar, menos mal que a final de curso aprobou. Suspendeume hasta final de curso. O sea, como unha venganza, porque ao final sabía que tiña que aprobar, aprobou. Para dicirche que xa empezaba a ser crítico, o sea. Pero, claro, era un home que non tiña sentido de humor. Nese caso, o profesor de física. E tiñas algún modelo, porque estou pensando que eses anos, eran os anos da Codorniz, aínda non naceran aquelas outras publicacións máis da transición, Hermano Lobo, Por favor, son posteriores, pero a Codorniz sí, non? Ti tiñas algún referente, leías algo daquela? Daquelas eu ainda non, porque eu ali aquel era un internado con moita represión cultural e religiosa, eu iso xa era, iso que fixen, a final, no último ano que estuve ali xa era, parecíame demais. Pero onde empecé a abrir os ollos foi en Alcalá de Henares. Cheguei á Laboral de Alcalá, de Zamora fume a Alcalá de Henares. De ali, bueno, eu preguntei onde estaba a igrexa para ir á misa, porque iba a ir á misa, eu non tía que ir á misa. Dixeron, echa ali, echa a misa. Fun á misa e ali estaba un tipo tocando unha guitarra na misa, e dicindo, e en esto llegó Fidel, se acabó la diversión. E dixo, hostia, que isto que é? Este é un sacrilegio, este é unha blasfemia, herexía, non? Era uns curas modernísimos de Madrid, de Comisións Obreiras, despois entereime, que estaban metendo a cizaña comunista amparados na súa cousa de profesores de religión, e confesores, e eso, dali da Laboral de Alcalá. Entón aí xa había xa penetrar aí o veneno do comunismo, como dicían eles. A pesar de que moitos profesores, a maioría, procedían da falanxe, as mulleres que dirixían por ali cousas da cociña, eran da sección femenina. Entón, sorprendeume, tardei en asimilar que era eso, entón, empecé a entrar no sentido do que era a revolución e esas cousas. Porque por familia, estaba pensando, cando dibuixabas o perfil de teu pai, así, trazabas así, esas ganas de ensinar tampouco se veían moito, nin esa capacidade, é dicir, ele fillo un pouco antes da República, non? Non sei se... Quen? El? Teu pai. Sí, nacera no ano 20, no ano 20. Claro. 3 anos antes. Claro. Estaba pensando se esa mentalidade de ensinarche e de tal tamén marcou, é dicir, unha xeneración, por outro lado... Sí, bueno, el quixo me ensinar, era unha obsesión que tiña, quería que... Pero depois non o fixo cos outros irmãos, Bueno, a mellor é que non se lle adaptaron, eu non sei, porque era un pouco... Ti eres o maior. Eu sou o maior. Pero el quería que eu soupera moito, que eu soupera... Veume a cabeza ahora, naqueles anos na prensa non había apenas dibuxos, desde logo, non? Non, pero eu recordo que había, na miña casa, había
Entón tiñamos unha cómoda, o meu pai era labrego e a mi nai tamén. Pero tiñamos unha cómoda chea de libros de antepasados, un cura que fora cura, un tío que fora cura, outro que fora médico, cheo de libros de medicina e de religión. E aparte había uns folletiños que viñan dibuixos de Castelao. Ajá. E poñía cousas da vida, o sea, cando se publicou algunha publicación Sí. de Castelao, porque eu vin eso na miña casa. E o meu pai tiña a costume de dicir de cousas da vida, como dice Castelao, era un dos que o dicía. Era un dos que o decía. Cousas da vida, como dice Castelao. O sea, é increíble que eu despois esquecíme deso, nin sabía que Castelao era importante, hasta anos e anos despois. Non había, o meu pai tiña esa formación particular que el colleu. O que pasa é que tamén tiña un prurito un pouco élite, o sea, o meu pai viña dunha familia fidalga pero arruinada. Entonces el tiña ese prurito de estudiar, como estudiaron algúns antepasados dele, o seu tataravó era abogado, o seu bisavó, perdón. E cousas desas, quería recuperar, había, aparte da súa entrega a min, tiña un pouco de prurito Sí. fidalgo, e iso que era? Eso era o labreo que foi unha fidalía vida a menos de todo. A miña avoa materna naceu rica, paterna, e morreu pobre. Non pobre de pedir, pero cunha de deudas, daí de Serguda, e xa fixen a casa aí que a restauraron, por certo, alegro. Bueno, iso que che quería decir, que ese era, non había outro motivo para esa formación que me diu meu pai previo, que non a tiña ningún neno, que a maestra quedou alucinada. Puxo un silabario, Sí, sí, sí. mi mamá me ama, yo amo a mi mamá. Oye, pero isto que é tal? Digo, aquel curso foi que dicían cousas que, o único de historia, desde que non sabía, de xeografía, pero do resto de ler e dividir, non sabía. Bueno, non sei aquí, mas... Sí, no, estábamos por ver donde che nacía a ti esa formación, pero estábamos no 68 na laboral. Sí, eso é. E falaba un pouco que interesaban polo tipo de humor que despois sí. esa politización veche cando xa volves a Galicia. No, perdona, a línea laboral de Zamora foi onde entrei en contacto con Galicia, porque o amparo daquela apertura que había, que podíamos facer hasta guatecas nas habitacións, pero aparte a criar así, o lar galego e o lar vasco, dúas. O lar vasco estaba dirixido por etarras e o lar galego por upegallos, é dicir, pero eran aparentemente cousas de cultura, no? E entón ali foi, empecé a conocer Galicia, estaba de moda os cantantes estes daquela época, as voces ceibes. As voces ceibes eran os discos que escoitábamos e pum pam, eu estaba descubrindo Galicia a borbotós, porque de repente, o sea, chega Manuel María ali. Eu era un neno acomplexado da aldea galego falante, acomplexado de falar galego, acomplexado de ser da aldea, acomplexado do galego, e chega aquel home elegante, cultísimo, guapo, falando de cousas labregas, vale, acá, arrequecínme na miña autoestima, e tu entrei en contacto co aquilo, eu xa facía dibuixos de labregos sachando, pintamos a bandeira galega disimulada, que estaba prohibida, pintábamos a bandeira primixenia galega, que era a mitad azul e a mitad branco, así, pola diagonal, non é? Sí, sí. Que parece que foi primeiro así, pero iso non a identificaban como nada subversivo, e entón, pois, disimulábamos así a bandeira, e era o lar galego só se falaba de cultura galega, bueno, Manuel María veu nos falar das Irmandades da Fala, de toda a revolución galeguista, tal, pero coa boca pequena, porque había unha muller ali, asistiu a aquela conferencia, unha muller da sección femenina, e dicía... Xosé María suxeriu que non estaba orgulloso de que Franco fora galego. Pois yo sí, dicía ela, non? Había ainda aquela presencia de xente. E ali, pois, dibuixei moito, pero para diversas... Aí xa para publicacións e para cousas? Non, para publicacións sí. Para publicacións, digamos, internas. Había unha revista, como era Alcalá de Henares, estaba moi ben posto o nome, unha revista que se chamaba La Quijota, unha revista que recollía cousas da laboral. E eu fixen dibuixos, moitos dibuixos aí, en castelán, por suposto. Sí. E ainda teño algúns que me mandaron hai pouco, unha persona, hai un par de anos, mandou, estes dibujos deben ser tuyos. E olvidárame deles, efectivamente. Pintei dibuixos de costumbrismo ali, nos laboratorios, nas camas, dormindo. E aí xa facía tamén cousas moi críticas, sí, por suposto. Pero en castelán, daí xa nada, daí xa me viñen para Ourense, depois para Pontevedra, bueno, viñen xa a empezar a traballar.
Empecé na Escola de Maestría a traballar. O primeiro traballo foi na Escola de Maestría Industrial de Ourense, que me meteu ali... Non, perdón, non me meteu nada. Colleronme porque me necesitaban. Eu daba clase de matemáticas, tecnoloxía e dibuixo industrial. Aí din dibuixo, pero industrial. Aí non dibuixei nada. Depois, aí me pillou, é o que iba a dicir, estaba Norberto Tavares tamén de profesor e captoume para Ourense, para a Ocupación Cultural Ourense. Sí, porque ahora falabas de Manuel María, e Manuel María, sin embargo, cando facía este prólogo que citamos antes, decía que che conocera estando ti interpretando unha obra del, unha vez foi o Trebón. Ti preguntaste cando o coñecín eu el, pero el a min aí pasei desapercibido. Claro. Eu para el non existía, nin existía hasta anos despois. Claro, e coñécete nese momento como actor. Como director teatral. Despois na Ourense, sí, como actor non. Eu inicialmente, e aquí se mezcla a miña profesión e a miña afición, fixe un cuadro de luces po grupo da Ourense, po grupo teatral Ourense, no que estaban Guede Oliva, Xosé Lois González, o meu que ten o mesmo nome e apelidos que a min, que morreu, o pobre actor, e máis xente por aí, pero necesitaba un luminotécnico, entonces eu, cos meus estudos, montei un aparato precioso para controlar as luces, que hasta entonces as luces controlábanse por reóstatos, que era unha cousa aparatosa, que era unhas resistencias que aquilo que hacía, e ademais tiña que ser unha cousa enorme, un armario, eso só era posible nos teatros. Pois pero a iluminación ambulante non había. Entón eu, aproveitando un invento reciente que eran os triacs, que se chamaban unha cousa de transistores, unha evolución dos transistores, fixe un cousa que non necesitaba, ni se quentaba, ni nada, só llevabas unhos botos e regulaba as luces. E con eso, co gallo dese foi un de luminotécnico co teatro. Pero, coas carencias de xente, que eran estudiantes, que iban faltando grupo, faltando que se iban a estudiar para aquí e para lá, pois acabei sendo o director do grupo da Ourense, con intermedios como xa non se pudo... Interpretamos unha vez foi o Trebón por miles de sitios de Galicia, dúcias, dúcias de sitios. Eu vino en algún sitio, Vigo, veríalo. Fixémolo hasta en Madrid, fomos a interpretalo unha vez. E iso, pois, fixémolo en cortes, en baixos, en campos da festa, pero, xa digo, a xente iba así, eran persoaxes, eran por aí uns 20 persoaxes, e non se podía... Había xa persoas que facían 2 ou 3, pero non podían, porque a veces coincidían, entonces, pois, deixouse de representar unha vez foi o Trebón, empezamos a facer obras de Millán Picouto, que eran ad hoc. Eran para 3 actores, eran para o meu coche, 5.200. O sea, 5 actores para levar todo. Os focos iban atrás, e o escenario, que era un caixón que se articulaba tal, era xusto a vaca do meu coche. Eu tiña un 5.200, daquela ninguén tiña coche, pero eu era un funcionario xa cun cargo na administración boa. Hombre, empecé a ganar 17.000 pesetas no ano 62, 68, no, 73, 17.000, pero depois subí a 30.000 enseguida. Eu era rico, non sabía que fazer cos cartos. Aí a Xoana en Pontevedra, casámonos ali, que facemos cos cartos? Non tiñamos piso nin fillos. Facíamos, e eu entonces gastaba cartos no triac ese que fixen no cuadro ese, o meu coche, a gasolina, toda para todos lados, íbamos a Ferrol, íbamos a Fene, íbamos a Madrid, íbamos co meu coche. Indo para Madrid, pinchamos na neve no Padernelo, pinchamos na neve, unha cousa horrorosa, que se nos conxelaban as maus e por fin conseguimos reparar a roda. Quero dicir que me entreguei totalmente ao tema, co cabreos enormes da Xoana, a veces con razón, pero a Xoana tamén estuvo sempre, tuvo na causa sempre, entonces perdonábamos. A causa da cultura galega, que era o que facíamos. Porque estabas na Ourense, a Ourense xa levaba uns anos funcionando, cando chegaches, depois subiste na directiva, non é un período que se fale moito del, porque despois, digamos, o fulgor do Carraboxo parece que o apaga todo, non? Pero é moi intenso, non? Sí, sobre todo, sabes como entramos na Ourense? Eu entrei de directivo con Ferro Couselo de presidente, Xesús Ferro Couselo.
un home cultísimo, bueno, que xa digo, facía unhas excursións preciosas, aí era o que máis gustaba da actividade de Oriensir. Así, a Ferro Cousel explicaba da historia dos cruceiros de Beade, de Penacorneira, de Bande, da Santa Comba, explicaba coa aquela cultura que tiña enorme. Eran entretidísimas as excursións. Pero era un presidente moi pusilánime, porque el viña daquela cousa estábamos loitando contra a represión da censura e todo eso. Entón, el viña daquel terrible sufrimento de compañeros que executaron e que el mesmo foi represaliado, e moitas cousas desas pesaban moito, non? E entón, pois, el, por exemplo, non estábamos contentos co el. Os rapaces novos queríamos revolución. Entón, por exemplo, un día fomos censurar uns versos que había que ir ao Goberno Civil antes de recitarlos nun acto determinado, había que ir ao Goberno Civil, que os censuraban, veñen censurados, e vai Ferro Cousel, veo, e vai lá e dice, que este non veo que di aquí. Fíxelle censurar 2 ou 3 máis, porque colábase algo aí contra Franco, non sei que, e o xento nos rabeábamos. Era un home moi temeroso con razón, porque eu se me vira imagínate que te ves nunha época en que anos antes executaran os teus compañeiros, outros exiliaron e outros represaliaron de calquera maneira. Entendíno despois, pero daqueles non o entendíamos. Nós queríamos a guerra cultural, enfrentamento. Entón, dimos un golpe de Estado. O sea, creouse a ANPG. E a ANPG, inspirado na ANPG, eu afiliei-me a ANPG, dimos un golpe de Estado na directiva a Ferro Cousel, a gran Ferro Cousel, iso hai que dicilo porque foi así. Entonces, votámoslo, hai xente de Ourense que non o perdonou na vida. Pero votámoslo e entrou a ANPG a facer cultura na cultura a través do Frente Cultural, que se chama. Entonces os que figuran por aí nas historias do Frente Cultural con toda a honra son o Millán Picouto, o Che, como activistas do Frente Cultural da ANPG, pero eu era o que facía, executaba o que les dicía, porque fixe unha vez disfraces para 24 persoas, eu soliño ali, para facer unha parodia da autonomía. E despois facía infinidade, fixemos exposicións de todo, e eu carrexando cousas co meu sinca. Estoume dando moito autobombo, porque como me deixas, pois... Sí, bueno, pero a idea era un pouco ver que aí tamén foches actor, dixeches que era Luminotecnia, foches actor, foches conductor, foches... cómico, además nunha comedia que fixo Millán, que se chamaba o Caixón, que xa digo, a escenografía era un caixón que se poñía no escenario, iba no meu coche na vaca, pois poñíase no escenario, armábase dentro había un personaxe que falaba, pero era un personaxe que nos oprimía e tal, e ao final era o Estado español o que había dentro do caixón. Era un panfleto impresionante. E eso xa digo, a veces controlando moito tamén había Guardia Civil ali para determinadas cousas, non dicilas, ou dicilas de outra maneira, manda nariz. Eso xa fixéramos que unha vez foi a Trebón, de Manuel María. Había un momento de unha vez foi a Trebón que un clímax que se creaba e dicía Deus fratesque Galiciae, que era o eslogan dos irmandiños, Deus dos irmãos galegos, e dicíase Deus fratesque Galiciae, pero sabíamos que non había policía ni nada, dicía Viva Galicia Ceibe! E así era. Eu dou as obras do Millán, como sabes, sempre en verso, e eu facía de cómico, acabei facendo de cómico, éramos 3 actores, o Xavier Perdiz, que despois foi doblador na televisión galega, Xosé Luis González, que morreu aí 3 ou 4 anos, que era meu, chamábase igual que a mí, un gran actor que fixo películas e tal. Éramos os 3 namais para facer iso, os personaxes da obra. A veces xuntábase, non, había outro máis, pero non recordo que... Eu xa tiña que andar buscando os actores para que viñeran a actuar, bueno, é unha cousa que acabamos non podendo seguir. Eso así, atallando un pouco. Fixemos tamén outras obras de Millán Picouto tamén. E unha vez veume Manuel María cun manuscrito, non, maquinuscrito, chamo eu, escrito a máquina por el, de Abril de Lume e Ferro, unha historia sobre os mártires de Carral,
pero non podemos xa representala. E teño por aquí non sei se aquí o Ourense, o original aquel, maquinuscrito, ou mecanuscrito por Manuel María, que non podemos representar. E el cree que o chegamos a representar, penso que en algunha vez yo oín dicir, pero en Ourense non se pudo, non se representou. Non pudemos, non tiñamos xente, nin nada. Depois o teatro convertímoslo nun guiñol. E entón sí que empezouse co guiñol, eu fixen o escenario, todo o couso, o aparato, diseñámoslo, fixemos nun ferreiro, unha cousa preciosa. E os bonecos, diseñamos, eu fixen as obras todas, fixen 5 ou 6 obras de guiñol. Unha publicouse o ano pasado nun colexio, e as outras están por aí, pero fixemos todo, os personaxes, habían 2 protagonistas que eran un vello e unha nena, era o Papalandrocas e a nena era a Lela, que son os antecesores do Carrabouxo e as Adeliñas respectivamente, según me dicen os estudiosos, que eu non o sabía. Ahora iba con eso. Nese prólogo decía Manuel María: Xosé Lois está consagrado como un dos grandes humoristas de Galiza, terra de competentísimos humoristas, e a cada unha merecida sona e grande popularidade. 2 personaxes por el creados, Sabeliña e o Carrabouxo, pertencen ao xénero das importantes creacións culturais de nós. Quería arrancar con Sabeliña. Sabeliña durou un par de anos, máis ou menos, para todos os que a conocíamos. Empezou a publicar en A Nosa Terra, cando se recuperou a cabeceira no ano 78. Parecía un trasunto, estou na vendo aí no alto dunha estantería túa, un trasunto de Mafalda. Sí, sempre lle quixen. Sempre se dixo eso, non? Sempre foi sin querer, non sei onde anda, por estar sentado. Sí, estou na vendo aquí, sí, aí está. Quino foi un gran maestro e un humorista universal, non? E bueno, supoño que si, eu sí que lera Mafalda, supoño que... Porque a tira obrigaba un certo guión. Eu xa lera Mafalda, sí, porque enseguida me dixeron, parece unha Mafalda galega, hasta a figura, pero a figura moito peor dibuixada, mas en línea con o meu dibuixo escueto, como son os de Forges, que podeme comparar con Forges no sentido da escuetez dos dibuixos. Si, pode que teñan, pero vamos, insertada no tema galego. Ahora que Quino, eu teño dito, teño estudado, que Quino podíamos estar os galegos orgullosos del, porque aquí tiñeme que alargar un pouco. Castelao dicía que aprendeu a dibuixar, dicía, copiando incansablemente los dibujos de la revista Caras y Caretas, alá en Buenos Aires, cando tiña 15 anos, que estaba ali, o pai tiña unha tenda na Pampa, e el dibuixaba copiando Caras y Caretas, unha publicación que era, bueno, era unha prestixio enorme en Argentina, que naquela época estaba basado moito na ilustración, porque non había fotografía, textos, moito humor, e dai aprendeu castelán. Bueno, pois Caras y Caretas estaba dirixida por un tío de Lugo, que se chamaba Cao Luaces, un tío que naceu en Cervo, Xosé María Cao Luaces, que empezou a traballar como dibuixante nos Sargadelos antigo, e depois cerrou Sargadelos, pechou Sargadelos, e foise por aí a Madrid a fazer caricatura, acabou facendo caricaturas en Argentina, e acabou sendo creador e director da revista Caras y Caretas. Pero aparte había outros 3 galegos dibuixando en Caras y Caretas. É alucinante. É dicir, Caras y Caretas, unha referencia do humor argentino. Este Cao Luaces foi declarado o pai da caricatura argentina. Logo, pensar en fantasías, pensar que Quino tamén aprendeu algo de aí, de ser rico. Creo que poderíamos estar orgullosos do humor gráfico argentino, os galegos. Así, a publicación de máis incidencia nese tema, política e tal, foi Caras y Caretas, e aí estaba chea de galegos. Bueno, xa digo, o pai da caricatura argentina é Xosé María Cao Luaces, un tío naceu en Cervo. Que vos parece? É dicir, é alucinante. Entón, por iso de Quino, que eu queira a Quino e a Mafalda non vos parecerá algo fora de extemporáneo, non? Pero dis que os estudiosos ven a Sabeliña un trasunto daquel personaxe que te escribira. Sí, teño no dito algúns, sí, pero vamos, nin con larga mão, vamos, salvando as distancias estratosféricas entre Quino e eu, porque Quino, aparte do dibuixo, era un home, universal, eso é unha das grandes obras do humor universal, é a de Quino, vamos. Pero, decía, Sabeliña era moi guerrilleira. Sí, eso era moi tamén panfletaria, pues sí, por suposto. Era outro momento político tamén, claro. Era a época, eu sempre fui
moi adepto ao movimento nacionalista, era explícito en todo, entón aí eu criticaba a todo Dios, menos aos meus. É dicir, un pouco. Ahora sí que por encima, a miña preocupación era que fixera rir, porque sempre foi, eu quero que o humor faga rir. O Pepe Carreiro cree que non, aí temos unha... O Pepe Carreiro di que non ten que facer rir o humor, o sea, non debe facer rir, siquera, non debe facer rir. E aí estamos os dous enfrentados. Pepe Carreiro, o gran Pepe, dice que o humor non ten que facer rir, digo, eu entón que carallo fai. Bueno, pois eu o sea, arrequézome, póñeme, bueno, en órbita cando vexo unha persona vendo un chiste meu escarallándose a rir, a gargalladas, eu. Pero bueno, eu quería eso e aparte reflexar, transmitir a miña ideoloxía que é o máis honesto que hai. Impregnar a túa obra na ideoloxía que tes, non? Dura 2, 3 anos, 3, 4 anos, sí. Porque me mandaron matar. Mandastesme a matar o pucheiro, dixo, hai que matar a Sabeliña, dixo, chamas así, seica técnicamente. A nosa terra cambiou de... Non recordo, bueno, creo que foi cando foi para Vigo. Hai que matar a Sabeliña, eso foi o que me dixo o pucheiro textual. Pero depois tú seguiches ali. Sí, seguín publicando sin Sabeliñas, o sea, viñetas soltas, moitísimas, están recollidas por aí, en libros, moitas de... Bueno, todas. Así como Carrabouxo só é unha selección mínima do que publico nos libros, pero as das nosa terra, as publicacións da nosa terra foron exhaustivas de todo o que fixen. Claro, pero menos nos últimos tempos, non? Sí, pero estaba pensando, a Sabeliña vese máis ou menos a orixe, o momento e as circunstancias nas que nace. E o Carrabouxo, eu descoñézolle por que nace e como nace. Bueno, eu casi unha casualidade. Eu estaba traballando na administración, en telégrafos, que era daquelas, telégrafos en Ourense. Unha das cousas que facíamos, eu era o xefe de servicios técnicos de telégrafo, unha das cousas que facían os funcionarios que estaban na miña unidade iban a arranxar teletipos entre esa región, facían o mantemento, a administración facía o mantemento dos teletipos das empresas, que curioso, porque ainda non se privatizara nada, nin correo, nin teléfono. Entón, un funcionario que traballaba comigo un día na región, falando, dice, pues mi jefe dibuja, era andaluz, mi jefe dibuja muy bien. Dice, ¿quién es tu jefe? Dice, o director, que era Sánchez Izquierdo. Dice, Xosé Lois, Xosé Lois, sí. Eu coñecía a Sánchez, ele coñecíame da Sabeliña, claro, de todo eso. Ele era un tío enterado de todo, a pesar de que sea un tucero ahora que fai e censurarme a mí, que non me deixo entrar máis na televisión galega, e tal. Pero quero decir que el mismo sabía que... E dixo, vamos facer unha prova, porque eu recordo que este tío facía cousas moi cachondas. E coñecía as cousas que publiquei en Ceibe, e en... No Ceibe, a revista Ceibe, que foi outra onde me volquei bastante. E dixo, pois vamos a facer unha prueba. Dixo el, dile que hacemos que faga uns cuantos dibuixos e tal. E fixen uns cantos dibuixos, e leveillos, e dice, vale, pois empezar. Vamos a estar 2 meses de prueba, Bueno, pois vale, eu encantado. E xa era o Carrabouxo? Xa era o Carrabouxo, sí, pero moito máis gordo, non é? Ten unha cousa en común co desarrollo posterior, que é o máis alto sempre, o sea, irrealmente alto, e despois a xente daballe por aquí toda, e despois que a pucha e a pava, e a cabicha na boca, a pucha tapándolle só. O demais foi evolucionando e foi estilizando, ao revés co autor. Eu era estilizado de mozo e fume engordando, e el ao revés. Entón, iba ao tema, que estuvemos 2 meses de prova, pero ao mes xa me dixo, hai que seguir, porque tú eras un mes. Bueno, eu non quero facer... Eu non entendo ainda o éxito que tuvo aquilo, porque non se volveu a repetir, e hoxe xa é moi inferior ao prestigio, ao éxito social e tal que tiño. Ahora hai moitas máis cousas que se publican por aí. Pero eu ainda non entendo como tuvo aquel éxito. Porque xa o feito de que dixera, hai que seguir, porque a xente cantando nunha discoteca un chiste meu, unha parte do chiste, cousas desas. A xente coleccionando as viñetas, todo Dios comentando os chistes. Por certo que algunha xente pensaba que o Carrabouxo era eu, que era como o Carrabouxo, o autor que era un tío alto. O sea, pero así, porque a cultura da xente non daba para máis.
contaban os chistes, a xente analfabeta que lle contaban o chiste, o Carrabouxo, e cando me vían, dixen, hostia, non se parece nada. Eso ocurriu. Entonces, un guarda municipal intentando explicarme un chiste a mí, nunha selección, eu estaba de interventor, estaba municipal, vistes o Carrabouxo? Sí, tal, eu xa oía comentar, entonces, e dicemo o guarda, pero hai que saber o que quere dicir, porque non sabía que era eu. Ai, mire, este é o que os fai, señor. Non me diga, bueno, cousas des. Inda hoxe non te... Non sei como foi parar o Carrabouxo á biblioteca do Congreso dos Estados Unidos. Hai dous libros daquela época, 2 libros ali, na biblioteca do Congreso dos Estados Unidos. Creo que foi algún galego, estamos en todas partes, que meteu ali, porque non entendo. Xa digo, o éxito foi alucinante. Fixeron a primeira publicación do Carrabouxo que se fixeron 7.000 exemplares desde xuño a setembro, 7.000, primeiro 3.000 e depois 4.000, e venderonse en todas as feiras do libro. Bueno, foi impresionante. Por iso xe digo que esa é a historia do tema, non sería o contido, sería o momento histórico, porque, claro, coincidiu coa creación do BNG tamén, o mesmo ano. Sí, pero bueno, pero hai unha cosa de outra amplitude moito maior. Sí, hai unha circunstancia que o fixera moi aceptable incluso pola dereita, que me metía co PSOE, que era de esquerdas. Aquilo da reconversión industrial foron os primeiros caldos de cultivo dos meus chistes. A reconversión industrial, toda aquela que causará tanto dano por aquí. Entón, este tío métese cos da esquerda tamén, joder, que bo, non levámoslo ler. Digo que algo deso debe ocurrir, non sei. E depois a popularidade, o tema, o contido, a forma de expresión, de vez en cando salían chistes moi cachondos, simplemente puramente cachondos, de rir, costumbristas, co viño, coas cousas da aldea, tal. E iso era o que mantía o lume do Carrabouxo. Eu facía 5 chistes políticos e 2 de cachondeo, o sea, políticos, aparentemente, non? E iso, a xente sabía que unha vez a semana ou 2 había salir un chiste bueno, e creo que foi iso. Pois aí a diario sin ningún descanso. Só cando... Todos os días, levamos 42 anos a diario, son 15.500 non sei que viñetas, e só as que se censuraron. Foron moitas? Moitas, hasta teño feito unha exposición dos censurados, pero bueno, censura, línea editorial, é dicir, eu entendo, xa bastante teño colado, e agora teño que dicir que a convivencia miña coa región foi unha convivencia admirable, entre dous polos opostos. E teño que dicir, non é censura, porque todos os periódicos teñen censura, porque eu fago chiste na casa, pero se eu fago na redacción, o director vai e iso non podes poñer por outra cousa. Iso está así, que é así, casi en todas partes. Pero os que non se censuraban, ni nos cobraban, ni se publicaban, claro. Pero depois incluso os Non publicaches. saían, pero depois... Depois publicáchelos ou fixen unha exposición con eles. Nos pedironme por aí alguén que os fixera nunha exposición, sí. Está por aí a exposición, a monografía esa, eu teño varias monografías sobre o viño, sobre a cota tal, sobre a muller e sobre os censurados, esa é outra categoría. E esa obriga diaria costouche moito, porque claro, é moi costosa, ainda hoxe, porque ademais agora non é envexable. Non te xubilas. Non me xubilo, eu xubileime do meu traballo hai 15 anos, en cambio desto non me xubilo, isto todos os días, e ademais fago o día, salvo que teña que ir de vacacións ou me vai a operar, como dentro de un pouco que me vou ir a operar dun hernia que teño aquí, teño aquí unha cabeza dun neno, fruto de outra operación anterior que me fixeron, quedou mal, coseronme mal, e quer dizer que me vou a operar dentro de pouco, e terei que facer 5 ou 6, xa lle dixo, cantos teño que facer, canto vou estar no hospital, dice que 6 días, fagos por adiantado, pero senón, ao día sempre, a veces vexo un apuro, estou apurando hasta o último segundo, hasta as 11 da noite, a ver que periódico che admite un axio. Bueno, teñemos admitido hasta as 2 da noite. Pero estou pensando que en 42 anos, que son, dixeches, sobre 15.000 tal, 15.500, hasta te poderías permitir o luxo de repetir algún e que ninguén se dira conta. Sí, nin eu, nin ninguén. O meu fillo, que é un ladilla, o meu fillo digitalizou 9.000 e pico, 9.000 dos 15.000, 9.000 digitalizou os meus fillos, que os teño así ordenado, así, é-me moi doado facer unha exposición monográfica sobre o viño, pois doulle ali ao botón, e xa, que antes tiña que volverme tolo buscando viñetas. Iso foi unha gran labor que fixe, pero pena que non fixera con todos. Entón, digitalizounos,
E non sei aquí. A repetición. Temo dito, teste repetido moitas veces. O mismo, exacto. A mesma idea. A mesma idea e casi a mesma frase. Pero a idea, desde logo, pero non me extraña, pero non me parece así que sea nada do outro mundo repetir. Pero... Bueno, todo o mundo se repite, non son os dibuxos. Pasa que un dibuxo podría ser que parecera máis, un fotógrafo, calquer periodista, calquer escritor ten un modelo. O que pasa que non vou estar mirando todo o que fixe cada vez que fago dibuxo. A veces conscientemente utilicito unha cousa que fora moi brillante. Por exemplo, hai un chiste que gustou moitísimo, e ese é puramente, non é político, nada, que ten tido unha difusión, que é o de cando está o Carrabouxo un día, o día seguinte do ano novo, da festa de fin de ano, está nun sofá deitado coas restos das copas de champán no chão e a cabeza así por riba, e ve o calendario ao revés. E en 1962 e dice 6.291, non cogo en diola canto dormín. Bueno, iso foi porque lía a fecha, a data ao revés. Sí, dá a volta. Entón, cando un ano me é posible poñer os números á inversa, porque non todos os números se poden invertir. E que va convertilos noutros, só o 9, o 6, o 0, o 1, o 2 pode xogar, o 2 poñelo de arriba de abaixo, co 5, bueno, o caso é que ese teño repetido varias veces porque me dá a gana, xa está, e pois os chistes de palabras famosísimos como soy Rajoy, que foi da nosa terra, foi Rajoy e vou a Rajoy porque ten unha junta de la xunta. Pois, cando me parece, non poño exactamente eso. Claro. E aquel outro... Sí, hai varios de xogos de palabras. De xogos de palabras, sí. O Día das Letras Galegas, hoxe é o Día das Letras Galegas, e mañá o Día das Letras Galegas. Tamén poño de vez en cando, para recordar, porque sempre me aprecian, non? Ou aquel de... o que decía Fraga, cuando yo me vaya me llorarán, e digo os outros, claro que me lloraremos. Ese está recollido por aí moitas veces. Entón, eses, utilizo o tema, porque, bueno, ofrecer yo a xente outra vez, a xente nova, que agora non me coñecen. E a actualidade manda moito, que decir, que traballando para un periódico diario, tens que estar ao día en todo. Si, eu leo 5 ou 6 periódicos, leo o Nós, actualmente, o Nós Diario, La Región, La Voz de Galicia, El País, El Mundo e o Faro de Vigo. Todos os titulares deses periódicos leo. Copios nun papel, así como isto, é o meu sistema de facer. Pero en todos eles... E depois tiro co periódico, bueno, vexos en internet, claro. Sí, entendo. Pero estaba pensando que houve un tempo, recordo unha vez entrevistando a Paz Andrade, que ele decía que un bo periódico tiña que ter unha editorial, un dibuxo en portada, decía él, rememorando en portada, decía que a caricatura, o dibuxo, a viñeta humorística, marcaba tamén moito a liña de pensamento do lector, porque o lector botaba un ollo e era a idea que quedaba, que o Carrabouxo conseguiu nese sentido, non? Sí, pero non en portada, a portada só saiu unha vez. Ningún periódico se atreveu xa... Daquela sí, acórdate na revista Nos, dibuxos de Castelao na portada. Bueno, e no El Pueblo Gallego, os xornales atrevíanse a utilizar... Antiguamente na época de Nos e todo eso, eran as revistas, tiñan na portada, e de caras e caretas na que estudiou Castelao, tiñan na portada un dibuixo, unha caricatura que era moi informativa, pero agora non se pon en portada en ningún, vamos. Hai moitos, houve moitos nestes anos dibuixantes, humoristas que publicaron nos periódicos galegos. Estou pensando que un antecedente teu sería Quesada, quizá, non? En ese sentido, no tipo... No chiste cachondo, no chiste costumbrista, sí, pero... Sí, distinto despois por outras moitas razóns, non? Pero quería che preguntar, bueno, depois hubo, que te podemos comentar tamén despois, depois hubo co Carrabouxo, incluso un intento, non sei se madurou de todo, bueno, sei que hubo algúns capítulos de animalo, de facer o dibuixo animado. Sí, fixeronse Josca Arias, o fillo de Antón Arias Curto, estudou en Euskadi animación e foi unha obra pioneira, veuse para Galicia. En Galicia non se fixera animación con medios galegos, nin os personaxes galegos, era todo importado ata daquelas. E foi a primeira obra que se fixo con dibuixantes galegos, temas galegos, colleu o Carrabouxo e fixe 26 capítulos, cada capítulo un chiste, o guión era o meu chiste. E fixe esa animación que son 26 sketches, que se están actualmente hai unha exposición enorme da miña vida, todas estas cousas ali no Centro Comercial Pontevella de Ourense. Hai unha exposición, está esa película, eses 26 capítulos en circuito pechado proxectándose continuamente. Son cada chiste un capítulo, non? E foron unha obra pioneira, xa digo, en Galiza, e depois
íbamos facer unha película hasta un longometraxe. Quería facer unha longometraxe co Carrabouxo vinculado ou loitando contra unha mafia en vez de drogas de viño, non sei que, que tiña unha idea montada de Óscar Arias que morreu hai 3 anos, Sí, sí. sí. Pobre, moi novo. Pediu a subvención para o guión e deronlle, pero non chegou a, non sei se o faceu, pero non se pasou de, porque tamén houve un aluvión xa de creadores, avanzou moitísimo toda a animación, entón dedicouse a outras cousas porque ele quería vivir deso e viviu hasta que morreu pobre, de dibuixar e de facer animación, pero noutros campos, pero utilizouno como obra pioneira en Galicia, que me parece moi unha boa cousa para mí, non? O sea, Outra experiencia deses anos 80 cando vos agruparades os humoristas galegos editarades o Can Sen Dono, foi outra publicación na que tamén estuveches metido de alguna maneira. Sí, no Can Sen Dono, sí, participáramos na creación, aquela foi unha proposta de Chichi Campos, Pepe Carreiro e aquel de Salvaterra, bueno, e Xosé Antón Suárez, Picho Suárez, sí. Andaban todos metidos un pouco nisso. Foron a presentar a Sarga, onde era Sargadelos, pero ao lado, noutro sitio, si, Sargadelos, si. Estaba ali Isaac Díaz Pardo apadriñando todo isto, e falaron da obra, tal, ali houve oposición, estaba Ciro López tamén, pero xa de espectador, e eu tamén, me chamaran, e fora, daí nacera o Can Sen Dono, efectivamente dibuixáramos todos aí, pero había un plantel de dibuixantes enorme, moita xente, Nacho Hortas, Chichi Campos, Pepe Carreiro, Ciro, Quesada non dibuixaba aí, ou algunha dibuixo fixo, ao mellor. Si, foi a publicación aquela, que despois diu como a todo o que se fai aquí en Galicia, casi todo o que non é rentable económicamente vai ao carallo, non que sea importante socialmente. Depois naceu Xó, que era xa máis breve, pero bueno, era a continuación, que tamén le seguía levando Chichi Campos e Pepe Carreiro, seguían aí na loita, Chichi Campos xa morrera, o pobre que tamén morreu novo, depois fixose Xó, e despois tamén dibuixamos, Kiko da Silva montou unha revista, pero xa moi recientemente, unha revista que se chamaba Retranca, onde me pediu que colaborara, eu colaboraba con chistes publicados xa. Era o único que traballaba en blanco e negro, porque os rapaces modernos fan chistes con pintura, porque estudiaron todos Bellas Artes, saben facer unha primor de dibuixos como o da Vila bueno, todos que hai dibuixando aí, que o da Opinión, como se chama, bueno, que dibuixan primorosamente, é unha cousa moi bonita, en colores. Eu en cores non quero pintar, propuxeron aunque teño feito o Carrabouxo en cores moitas veces, para cartaces, tampouco domino moito ese arte. Eu son monocolor como a Forges, que tamén fixo cosas en color, pero planos, así, que tamén o podo fazer. Pero pintar así tamén, non. E quero dicir que eso, que o... Bueno, eso é o que digo. No, decía que nunha entrevista desta serie da SPG entrevistaban a Xaquín Marín e entrevistaban no Museo do Humor. El aparecía con unha serie de lemas sobre o humor detrás e o que o entrevistaba aparecía cos dibuxos teus, curiosamente. Organizaron nunha aula no que estaban os teus dibuxos. Quer dizer que o humor en Galicia incluso ten o seu propio museo. Si, é unha cousa, ademais, pioneira no mundo, creo que no mundo, bueno, hai un museo do humor da Habana tamén, onde teño algún dibuixo tamén, eu e máis dibuixantes galegos, pero hai poucos casos, agora xa hai moitos, pero daqueles non, foi pioneiro, foi unha obra de Xaquín Marín, Ciro, esta xente de por ali da zona da Ferrolterra, non? Creo que son os alma mater, o Xaquín, e aquel alcalde Rivera Arnoso, Xosé María Rivera Arnoso, que era un home amante da cultura galega e que promoveu moito eso. Desde logo foi unha obra pioneira. Antes falaches da revista Retranca, unha cousa que fixeches en moitas ocasións, teñoche oído, levábante un pouco a facer a teorización sobre o humor, sobre a especificidade do humor galego, non? A la propia Retranca. Sí, a que teño falado de... E tes falado deso. Hai unha charla que din infinidade de veces, non sei se 300, en colexios, teleclubes... Pero cales serían esas marcas, así sintéticamente? Eu intentei sintetizar o humor
calificalo por nombres de tipoloxías de humor. Eu, estudando por aí a xente, clasifiquei 4 especificidades do humor galego, que serían a retranca, a rexouba, o trasacordo, a retrónica e a sorna. É dicir, esas son as que, bueno, eu lin a moita xente, entre bueno, os estudiosos desto, pois incluso a García Sabela, a Filgueira Valverde, a Castelao, a toda a xente que puden, e fixen unha conferencia que gusta moito, porque aparte de que fago rir durante a conferencia, pois vou desgranando, bueno, tamén está grabado todo isto nunha grabación de que organismo, da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que se fixe unha charla enorme onde pois elaborei, digo esa charla onde fago unha clasificación das variedades do humor galego, das variantes, que son esas que digo, non só a retranca, famosas non cae máis, a rexouba é moi nosa, que é un humor ferinte, mordaz, que tenta facer dano, é cabroncete, así, un humor que non se lleve outro, é como aquel que, pero ten seu contido, hai un xiste de Castelao que é moi de rexouba, é un humor malévolo, malo, de venganza, é aquel que estando os labregos falando, que dice, pero moi tristes, moi tristes, e di un outro, xa sabes que o do cacique non era cancro, o sea, están tristes por eso, porque non era cancro, terrible, non? Só é iso, xa sabes que o do cacique non era cancro, e están unha cara moi triste, querían que fora. Por iso, Eso sería rexouba. Sería rexouba e encaixa un pouco en esa fronteira entre o humor que fai reír e o humor que fai pensar, non? Sí, eso é, sí, pero é tremendo, porque xa verás, xa me dirás, hai algún máis de Castelao que é rexoubeiro, sí, pero non me acordo. Unha pregunta, falabas dos chistes censurados ou editados, como tú decías, pero antes falabas de que no seu día hubo un profesor, decías ao principio, que casi te suspende hasta fin de curso, sí, porque o tomou a mal. Pasouche máis veces de xente que o tomara mal? Sí, sí. Mira, recordo unha vez que isto contou Mo Sánchez de Izquierdo, o director da reacción daquela. Unha vez chamou Fraga para queixarse dun tema, dun chiste meu. Bueno, chamou uno explícitamente, e usted xa sabe que eu non sou un home moi aberto e acepto a liberdade de información, pero o chiste que publican hoxe é de moi mal gusto. E era que pintei a Fraga naquela época que estaba traendo presos cubanos e liberaba, entón puxen un preso cunha cinta así, e a Fraga queda inaugurado este preso, e dido Carrabouxo, o outro inauguraba presas. Que presos ya, mando, pois cabreouse porque o comparei con Franco, claro, mira tú. E houve o consello de redacción e todo para ver se me votaban, pero non, despois o Fraga, sabes que invitaba os humoristas a comer todos os anos e traía ese costumbre de Madrid. Os que máis se metían con ele invitábaos a xantar. Eu fui algunhas veces. Xa digo, cando veu para Galicia regalaronlle un chiste meu, o Vitorino, de agasallo, pediumo. Un chiste, aí vai a ficha do Fraga, trasladan a ficha do Fraga a Vilalba. Do PP, ou sea, e era unha ficha de dominó enorme que iba nun camión. Unha ficha de dominó, como xogo, iba a ficha nun camión para Vilalba. Tiña no seu despacho, Seica, porque un día viume nunha cousa, porque eu, claro, sempre traballei e dibuixei. Unha vez fomos inaugurar repetidores por aí adiante, e viña o Fraga, e eu como era o que levaba eso en Ourense, fui por aí con eles, e dice Fraga, teño un dibuixo seu na miña sala de dominó. E era ese, claro, tío basal. Pero ese chiste e a sala de dominó voou cando os guerrilleiros de Cristo cando o exército guerrilleiro llevou a casa esa. É unha anécdota curiosa. Voou o meu chiste cando voaron a casa ao Fraga. Desde que empezache hoxe, polo medio meteuse a idea que circulou e que se asentou da corrección política. Sí, corrección política. A ti afectouche moito? O políticamente correcto. A ti afectouche ou, digamos, limitoute ou... Non, o que pasa é que dime conta que fixera moitos chistes políticamente incorrectos. Algúns de tintes
machistas, sin querer, claro, aprendemos moito ao longo da vida. Outros de carácter non machista, sino de chistes políticamente correctos no sentido de meterse coas persoas con eivas, pois fixémoslo todos, pero hai que aprender. Sí, efectivamente afectoume nese sentido que teñome que parar moito cando toco un tema delicado e atrévome con ele, sobre últimamente os temas do sexo e do respeto ás desigualdades nese sentido. Iso hai que medirse moito, porque é tan complexo que te podes meter a pata. Procuro non metela, de momento non me dixeron que a meter. É dicir, agora traballo a favor deso que antes fixen incorrectamente. Atrévome con esas cousas. Pero, bueno, con toda a humildade do mundo, intentando entender a xente que ten eses problemas, incomprendidos pola sociedade, polas súas tendencias sexuais. Por exemplo, eso. De outras cousas, bueno, sí, efectivamente afectoume como a todos, o do políticamente incorrecto. Sí. Foi unha boa... Houve correccións importantes en ese sentido. Sí, houve correccións, sí. Non é políticamente incorrecto como autocensura, sino como reconducir, como aprendizaxe. Sí, foi así, foi máis ou menos. Bueno, eu simplemente vou utilizar unha expresión de Manuel María para despedir a conversa, dese mismo prólogo que iniciamos, que decía: estas liñas, en todo caso, esta conversa é unha humilde e innecesario portero para dar unha moi vaga idea da obra artística complexa e rica de Xosé Lois. Non teñen outra pretensión os nosos poucos saberes e non dan para máis. Apresurémonos a decir que os dibuxos e Xosé Lois falan por sí sollos e a súa mensaxe non pode ser máis nítida. Fainos sorrir e cavilar ao mesmo tempo. Non se trata de ningunha banalidade, senón de profundar, como dicía Castelao, de profundar dun xeito trascendente e sempre desacougante. Grazas. Moitas grazas a ti e a Manuel María por dicir as palabras de min. Pa descanse, que foi moi amigo meu e vivimos tempos moi fastidiados. Grazas, Xan Carballa, por esta entrevista. Case morto vivín sen coñecerte, a lona chaira seca e por absurdas rúas, onde ninguén me soubo dar mornura, onde ninguén me soubo dar mornura. Foi soedade desconforme adentro e a semente a cair en terradura, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. E erguínme vinte o regresar a terra, como si aquelo fora solo un soño, pesado e ti xa fora sempre miña, pesado e ti xa fora sempre miña. E foi de novo materno en aloumiño, o bicoteo na lingua, e foi de novo corazón adentro, comprender a existencia e a dozura, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa. Hoxe mesmo rachou o día en medo e entrou na fiestra un sol extraño inmenso, e deixachesme o leito e mantas frías, e deixachesme o leito e mantas frías. Está a volver agora corazón adentro, soedade podre mía, a convertirse cada cousa en tumba, cada minuto en 60 agullas, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa,
como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa, como i vivir mañá sen a luz túa.